Porque as causas da situación que está a atravesar os asteleiros públicos, a comarca de Ferrol, ten en primeiro lugar unha causa evidente que é a inoperancia dos gobernos do Partido Popular e a súa falla de peso político e apoio, fundamentalmente no apoio á comercialización exterior dos proxectos navais. Iso implicou perda de contratos importantísimos, directamente relacionados, polo tanto, con esa falla de carga de traballo, e sobran os exemplos, o caso do buque logístico de Noruega, os gaseiros de Xapón e de Corea, etcétera. Falla de peso político e, polo tanto, inoperancia absoluta á hora de coordinar e organizar o funcionamento dos asteleiros públicos. En segundo lugar, un desastre, un verdadeiro desastre organizativo en que se ten convertido Navantia cunha presidencia e unha dirección absolutamente caóticos, que ten convertido a esta presidencia, a estos órganos de Navantia, nun verdadeiro chiringuito do Partido Popular, onde ademais se procede a unha modificación do sistema organizativo xa consolidado durante décadas e se ten cambiado de xeito absolutamente improvisado, o cual está levando a un verdadeiro caos organizativo nesta empresa pública. Polo tanto, os problemas a resolver son varios, son moitos, non é solamente un, e son consecuencia de décadas de abandono, especialmente por parte do goberno do Partido Popular. Polo tanto, é evidente que a solución pasa polo establecimento dun plan serio, riguroso, industrial. Un plan industrial que non é outra cousa que o que leva anos reivindicando o Comité de Empresa de Navantia, que ten que abordar, fundamentalmente, resolver unha situación financiera agónica. Navantia está en quebra. E iso hai no que resolver, e para iso fai falta vontade política e pulo político. Hai que proceder á renovación das plantillas, é evidente. Se se quer apostar polo futuro, non se pode consolidar unha plantilla que neste momento, exemplo, Navantia Fene, a media de idade é 58 anos. Que futuro pode ter unha empresa na que a media dos seus traballadores están a piques de xubilarse? O problema da formación, para os escasos contratos que se acadan, non se atopa persoal cualificado. O naval non só necesita enxeñeiros, necesita tamén soldadores, remeiros, etc. E non se dispón dese persoal cualificado. Se precisa carga de traballo, como decía ao principio, e para iso foi falta un dique que non ten por que ser flotante. Si é fixo, mellor aínda. E non podemos facer tampouco demagoxia con esta. É necesario un dique para poder asumir novos e maiores contratos. É fundamental garantir a titularidade pública e, polo tanto, afortalar ese carácter público da empresa. E para iso é fundamental garantir esas opcións de futuro coa posta en marcha dun plan de I+D+I. E por outra parte, fai falta, como aludía ao principio, impulsar unha política comercial pública ben definida e coordinada entre os diferentes axentes, implicando especialmente, evidentemente, o Ministerio de Defensa, o Ministerio de Exteriores e os Ministerios de Economía e Industria, que teñen que, dende logo, traballar para conseguir unha carteira de traballo que dé resposta a esa demanda de carga de traballo que se ven facendo nas rúas da comarca de Ferrol. E, fundamentalmente, é tamén importante mellorar a coordinación de todos os axentes implicados que teñen moito que dicir en esta materia e que atopan sempre ouvidos sordos por parte do goberno galego. Polo tanto, é fundamental a celebración dunha reunión urxente na que este o presidente de Galicia, a dirección da empresa, os comités, os sindicatos, a universidade e todos os axentes políticos e sociais. Solo a través do diálogo, ese plan industrial poderá ser verdadeiramente completo e dar unha saída de futuro para o noso naval, que non é outra cousa que darlle unha saída de futuro ao noso país, que sin o naval perderá un sector estratégico fundamental se non se lle pon remedio. Polo tanto, imos apoiar a iniciativa como non pode ser de outra maneira. Moitas gracias, señor Vázquez. Por parte do Grupo Socialista, señor Losada, ten a palabra. Gracias, señora presidenta, señorías.